Neste 1º de maio, na Galiza, sumámonos ao berro mundial contra o imperialismo, pola paz e a soberanía dos povos, polo traballo digno e con dereitos. Mentre se impoñen maior gasto militar para alimentar a maquinaria de agresión contra os povos, padecemos recortes sociais e suba descontrolada dos prezos, con especial gravidade nos alimentos e a enerxía. Afogan as maiorías sociais ao tempo que se enriquece unha minoría e medra o fascismo. Na Galiza seguen a aumentar a desigualdade, a precariedade, o traballo a tempo parcial, os contratos fixos descontinuos e a temporalidade. A pobreza laboral consolídase mentre o acceso á vivenda e a cesta da compra convértense nunha misión imposível. A ofensiva contra os nosos dereitos continúa. As regresivas reformas laborais dos gobernos do Estado súmase agora a criminalización das baixas laborais pola Xunta do Partido Popular. Repítense as mentiras da patronal mentre seguen os recortes na sanidade pública e se amplía o control das mutuas. Fronte a isto, exiximos un verdadeiro plan de choque. Garantir o mantemento do poder adquisitivo dos salarios, elevar o salario mínimo interprofesional a 2.374 euros, alén dunha renda de inserción na mesma contía. Intervención pública contundente para garantir o acceso á vivenda, á enerxía e ao transporte, e rematar coa especulación nos prezos de servizos e bens básicos. Son tempos de movilización nos centros de traballo e nas rúas para gañarmos dereitos e construir poder popular fronte a patronal e gobernos. Tamén para avanzarmos cara a un marco galego de relacións laborais no camiño dunha Galiza soberana. Este 1º de maio, mobilízate coa CIGA. Contra imperialismo, paz e soberanía. Na Galiza, traballo digno e dereitos. Preto do fascismo, Europa!